Poucos imaginaban a principios de ano que o debate que esta semana enfrontou os dous candidatos á Casa Branca ia ter estes protagonistas. Donald Trump e Kamala Harris chegan á recta final dunha das campañas máis accidentadas que se lembran. O aspirante republicano deixa atrás un intento de asasinato, unha condena penal por ocultar un suborno a unha actriz porno e senllas investigacións polo seu papel no asalto ao Capitolio ou no presunto intento de subvertir as últimas eleccións. On behalf of everyone whose story could only be written in the greatest nation on earth, I accept your nomination to be President of the United States of America. Mais sorprendente é a presenza da demócrata substituta de última hora dun Joe Biden derrotado non polas urnas, senón polos achaques dos seus 82 anos. Dealing with everything we have to do with, look, if I revere this office, but I love my country more, nothing can come in the way of saving our democracy. That includes personal ambition. So I've decided the best way forward is to pass the torch to a new generation. A 52 días dos comicios todo está no aire. Hai 2 meses Trump levaba a dianteira, pero a irrupción de Harris reequilibrou as forzas. Do we believe in freedom? Do we believe in opportunity? Do we believe in the promise of America? And are we ready to fight for it? Os 500 millóns de dólares recadados no seu primeiro mes, unha cifra insólita, e o estado de euforia colectiva xerado na Convención Demócrata revitalizaron as súas opcións. The Republican Party has always prided itself on the party of the military, of the patriots for America. O Partido Republicano sempre presume de ser o partido dos patriotas, explica este catedrático de Historia, pero os demócratas lograron darlle a volta completamente a esta idea na súa convención, amosando que significa o auténtico patriotismo. E iso é algo que non adoitas ver nunha convención demócrata. You normally don't see in a Democratic convention. A lúa de mel para Harris durou 4 semanas, que xa é bastante, explica esta experta. A dúbida é se logrará sostelo impulso. A xente non adoita aguantar tan excitada durante tanto tempo. Para moitos expertos, o cambio dun octoxenario Biden por unha muller 20 anos máis nova deixou a Trump descolocado. And he really hasn't been able to find Non foi quen de atopar unha liña eficaz de ataque. Tentou pronunciar mal o seu nome, poñerlle alcumes, dicir que en realidade non era negra, pero nada funcionou. Faino parecer desesperado. None of it's worked. It's just made Trump look kind of desperate. On election day, we're going to tell her that we've had enough. We said, Kamala, you are a horrible vice president. You're going to be a horrible president. We're not going to take it anymore. Kamala, you're fired. Get out of there. You're fired. Trump ten ao seu favor unha candidatura máis consolidada e unha base de votantes de adhesión inquebrantable. E nos 3 asuntos que máis preocupan aos americanos, economía, delincuencia e emigración, os republicanos seguen xerando máis confianza. If she gets in, I think we will have a depression. 1929-style depression. That's what I think will happen to our country. Nunha carreira tan axustada, a clave estará nos 7 chamados estados bisagra, onde a victoria adoita decidirse por uns poucos votos. Tamén está por ver o impacto no votante de asuntos como a guerra de Gaza, onde os demócratas corren o risco de perder o voto árabe, ou a recente eliminación da protección federal ao aborto, que podería mermar o apoio feminino aos republicanos.